Ola, boa tarde a todas e a todos. Eu son Conchi Regueiro, habitual paseanta das Espacóns. Hoxe estamos aquí, eu como mestra de ceremonias, da charla Fantástico en Galego. É unha charla, bueno, recurrente, a verdade, porque xa cando fora Espacón de Vigo se fixera, pero que é unha charla que, como calquera tema importante, hai que estar sempre a falar dela. Todas e todos sabemos que en Galicia pois temos unha tradición sobre o fantástico importante, non? Temos todo un sistema mitolóxico, todo o tema da Santa Compaña ata o temos exportado, pois logo temos tamén, porque sempre che din aí, bueno, pero tes o da ciencia ficción non atesta. Temos, fomos en Vigo, a xente que hai aquí de Vigo, le dice aquí, temos o primeiro submarino realmente, fomos terra de admiración do propio Julio Verne, ou seja, somos un sitio que é verdadeira canteira. Porén, temos un problemiña, é que pasa co fantástico en galego, non? Sabemos, por exemplo, que hai un premio que é o Vicente Risco, pero desgraciadamente pois non ten ali moito recorrido, porque leva, penso que 2 ou 3 anos perfectamente sendo declarado deserto. E logo, pois, bueno, temos, sí, hai unha editorial, xa sabedes que hai unha editorial de Fantástico en Galego, Urco, que logo tivo, que realmente non sei como foi iso, de contos extraños, pero que, bueno, que tampouco vexo que teña, isto ao mellor é unha percepción propia, que teña moito recorrido tampouco a nivel destas convencións, etc. A nivel de escrita, pois temos tamén moitos autores. Que pasa? Que non son todos os que carríamos. E logo, pois, temos o tema das autores, que, bueno, que eso xa daría para outra cosa. Ademais, bueno, ti sigues sendo da SEGA, non? Sí. Bueno, pois entón xa colleré a túa parte aí da crítica feminista. Bueno, desde Vicente Risco, que é dos primeiros que se sinala como autor fantástico, os aquí presentes, que todos teñen libros, obra en galego, porén, insisto, seguimos estando un pouco escasos de publicacións e de lecturas en galego. Bueno, en galego é un problema inveterado que temos de falta de lectores, pero, ademais, somos os pobres dos pobres, non? Os autores en lingua galega de fantástico, porque eu tamén teño escrito en lingua galega, literatura fantástica. Bueno, aquí, entón, vamos a intentar dilucidar todos os misterios que ten este asunto. Temos aquí, empezando pola miña dereita, Andrea Barreira, que é xornalista, imparte obradoiros de escrita, de Fonsagrada, ademais. Sí. Tiña eu familia de Fonsagrada, sabes, mira. Bueno, ten obra como Non hai luz en escuridade, Que pode ser mal, Palabra de bruxa. Logo, seguindo aquí, hacia cara a miña esquerda, temos a Ramón Caride, que tamén é un dos autores contrastados do xénero. Nasiste en Cea, non? En Cea, Ourense. Sí, pero agora hai outro Cea en Vila García. Sí, en Cea, sí, non, tamén cerca. Bueno, é narrador, poeta, articulista, pois tivo unha obra seminal da literatura fantástica que é Soños eléctricos, que ademais foi o premio Blanco Amor. Ten tamén toda a saga de Saiz e Seila, ten, pois eso, Peligro vegetal, Ameaza Antártida, ten o proxecto actual. Bueno, xa aquí, para finalizar, a miña ultraesquerda, temos a Ledicia Costa, que hai que darlle os parabéns polo seu recente premio de a Fundación de Poesía, non? Que o trae quentiño. Bueno, ainda non choderon, imagino. Bueno, entón nin quentiño está. Bueno, é unha das grandes autoras da literatura infantil e juvenil da actualidade. Ten, pois, eso, que ademais traballa constantemente co xénero fantástico. Ademais, que, pois, eso, ten Verne e a vida secreta das mulleres plantas, A balada dos unicornios, O nido de luz, a serie da señorita Bubble, que é steampunk, polo que creo. Bueno, sabedes que estou aquí rodeada, pois, se estiveramos nos touros, que gracias a Deus non estamos, diría de primeiras espadas.
Pero bueno, como a Dios gracias aquí en Galicia, pois nos librando diso, pois mira. Pero bueno, quero empezar entón que me falen cada un, pois non sei como queredes empezar. Pois eso, vamos a empezar por lo particular, que me faledes o que che pode motivar para eso, ou seja, en plan pitching, non? Vai defender o que é escribir literatura en galego, literatura fantástica. Empezamos por Andrea. Bueno, eu escribo literatura fantástica principalmente porque me axuda, por un lado, a falar de calquera tema que me preocupe, mantendo certa distancia. A fantasía, ademais, para min é un momento de desconexión e de desafogo, porque axúdame a sair da realidade sin evitala completamente. Ademais, o bon da fantasía e calquera das súas ramificacións é que absolutamente todo é posible. E cando podes ter un espazo no que absolutamente todo é posible, as posibilidades de creación son infinitas e son moi divertido. A parte de ser moi divertido, aunamos co que vos comentaba antes, de que podes falar de todas esas cousas que te poden preocupar como que non quere a cousa. Bueno, Ramón? Bueno, teño que decir, antes de nada, decía ya aquí a Conchi que eu son de Cea Ourense, non? Porque hai outro Cea en Vila García. E tuve unha vez unha polémica importante con Gloria Sánchez, porque ela decíame que eu non era de Cea e eu dicelle que non era de Cea, era ela. E dito isto, teño que decir que tamén na Ría de Arousa, se en Vigo tendes o primeiro submarino, nós temos o primeiro narco submarino. Ala. Mende, sei que somos terra de somos terra de creatividade, non? Bueno, para min toda a literatura é fantástica. E a máis fantástica é a biografía. A autobiografía é o género fantástico por excelencia. Sei porque acabo de facer unha e sei que é máis fantástico que a ciencia ficción. Así que eu non me planteo moito. Creo que toda... ademais, sempre me acordo de Borges que decía el realismo es un invento reciente e confiemos que pase pronto de moda. E eu coincido moito con iso, non? Certamente, eu fixen a miña primeira novela, como foi a primeira novela, de alguma maneira, pois marcou o que fixen despois, non? Foi Soños Eléctricos, no ano 92, pois foi o primeiro premio Blanco Amor de novela, que é un certamen para novela en xeral, daquela é o que había, o que tiña máis prestixio, foi a primeira novela de ciencia ficción que o gañou, bueno, entón tamén quedei catalogado como autor de ciencia ficción, ou como autor de fantástico en xeral. Eu non estou moito polas etiquetas, non? Creo que cualquera dos que estamos aquí, pois temos feito de todo. E facemos de todo, entón, fantástico pois é unha faceta máis, non? Creo que hai excelentes autores de xénero fantástico en galego, como de xénero realista, que o realismo tamén é fantasía, en definitiva, non? E, bueno, creo que despois o problema pois é que non hai lectores. Iso é un problema bastante xeral que se trascende a literatura fantástica. Pero, bueno, non nos ten que preocupar demasiado tampouco. Como autores, se escribíramos para facernos ricos ou para xerar dereitos de autor, pois, lógicamente, non escribiríamos bestsellers, tipo, que sei, Carmen Posadas ou unha cousa destas. Interesan-nos outro tipo de cousas, temos outro tipo de motivacións, non? Paso ya a Leticia, perdón. Non pasa nada, que... Mentres non me chames presbicia, que foi a peor cousa que me chamaron un día por teléfono. Alicia, malicia, pero o día que me chamaron presbicia, aí dixen, algo estou facendo mal. Se non a padeces... De momento non me debe faltar moito. Eu comparto todo o que dixeron aquí as miñas compañeiras e tamén Ramón. De feito, eu non sei vos, pero eu cando sento diante do ordenador nin sequera me plantexo vou escribir unha novela de fantasía, non consigo facer unha planificación de semellante nivel. Creo que cada historia
pide pois unha experimentación diferente. E a min tamén me pasa, e entendo o que acaba de explicar Ramón moi ben, porque, bueno, eu, efectivamente, teño libros de moitos tipos, non? E teño unha novela que eu, cando escribín, non pensei que fose novela negra. E, de feito, dixen, isto non é unha novela negra, nin de broma. Titúlase Infamia e non ten nada que ver coa fantasía, ou sí. Porque, como dixo Ramón, a realidade tamén ten moito de fantasía. E convidaronme a un congreso de novela negra en Getafe, chamoume Lorenzo Silva e dixo, bueno, ti como autora desta novela negra, e dixen eu, vale, pois sí, entón sí, son autora de novela negra. E coa fantasía, pois pásame un pouco igual. Cando me convidan a un evento deste tipo onde se fala de fantasía, pois entón asumo o meu rol de autora de novela de fantasía. O que sí confeso ou recoñezo é que son lectora de novela de fantasía e consumidora de novela de fantasía e con respecto ao tema de si hai ou non número de lectores, eu creo que coa fantasía pasa algo moi curioso, porque fora de Galicia está vivindo un momento absolutamente dourado. E pola contra, aquí parece que se resiste, que as novelas de realismo social, eu teño a proba en mí mesma, que funcionan bastante mellor as miñas novelas de realismo social que as novelas de fantasía. Deixo aí esta observación, deixo aí no aire. Bueno, pois, sí, totalmente de acordo con vos. É certo que hai como, supoño que estades de acordo, como un pouco de prevención, no? da fantasía, ademais iso, de realismo social, unha novela que teña un componente de fantasía ou de ciencia ficción especulativo, se vendes co cacho do realismo que teña, digo por experiencia propia, vamos, sí. Porque a que teño, bueno, isto xa é meterme, a que teño eu de Tempos Agradables é realmente unha distopía, pero que realmente vendeu como política, ou seja, bueno, pues mira, se cuela, non? Pero mira, isto xa que sí que agora xa entrando no que a idiosincrasia, no, da terra. Vos que credes que temos algún elemento especial na literatura en galego de fantástica, etcétera, ou pensades que non? Que realmente obedecemos as pautas anglosaxonas, sobre todo, que sería... Se me permite, non sei se por alusión, non? Eu teño unha novela que se chama Frío Azul, que nesta novela, que é unha novela histórica, pero fantástica, claramente, nesta novela, conscientemente, pois non collen ningún tipo de modelo anglosaxón, non? Así collen a lenda da Dona Cerva dos Ancares, collen a lenda do abade nigromante do Seira. Parte deste material está nunha páxina que fai Antonio Reigosa, Galicia Encantada, non? Que hai todo un sumum de cousas da cultura popular, casi todas, non? Que hai, desde logo, un sustrato fantástico moi bon, que eu creo que todavía non aproveitamos suficientemente, o que quería decir, non? O sea, hai elementos diferenciais que non son diferenciais tanto como galegos, senón que son da cultura tradicional, da narrativa oral, do sustrato céltico, prorromano, como se queira, religiosidade popular, as lendas. Antes citabas a Santa Compaña, pero hai moitas máis, non? Hai a Estadea, hai 100.000. Todo eso todavía non lle sacamos o suficiente produto, non? Creo que nos miramos moito en modelos de fora, pero non só en Galicia, senón en toda España, na península, e mesmo en Europa, non? Europa creo que todavía ten un sustrato de cultura popular que non aproveita para facer narrativa de creación. Bueno, eu seguindo un pouco este fío, eu creo que o que temos é unha tradición... Vale. Eu creo que temos unha tradición absolutamente extraordinaria. E xusto conectando, mentre falaba Ramón, eu estaba pensando nun fío que subiu a Twitter Manuel Gago hai cousa de 15 días aproximadamente, onde pois facía referencia a diferentes seres míticos galegos, criaturas mitolóxicas que teñen raíz en Galicia, e hai moitas series de actualidade, refírome a series literarias, e algunhas foron tamén adaptadas a televisión, que están tendo bastante repercusión e bastante público, e que están usando mellor criaturas que non son tan ricas como as que temos aquí.
E hai un profundo descoñecemento. A min alegroume moito cando saiu publicado, por exemplo, o Bestiario de Anxos Nogueirosa, de Antonio Manuel Fraga, que precisamente é unha obra que fai referencia a diferentes seres míticos, algúns que xa existían e outros eu intúo que co aquel fantástico do propio autor. E logo outra cousa, que as persoas que nos, iba a dicir, precederon, pero non tanto, porque agora mesmo convivimos. Eu lin Frío Azul cando, bueno, foi casi, non dos meus primeiros títulos en lingua galega, pero pouco menos. E eu estou convencida que toda aquela literatura de fantasía que está empezando en galego, empezando, digo, na época moderna, saltando os clásicos, pois creo que é responsable de que hoxe pois haxa outras persoas que nos animemos a escribir fantasía. Entón, creo que iso tamén é algo que hai que verbalizar. Bueno, seguindo un pouco ca liña de Ledicia Costas, eu creo que, por exemplo, aquí en Galicia hai certos temas que se tratan actualmente e que levan décadas tratándose, como, por exemplo, os temas relacionados ca morte. Temos precisamente aquí en Ledicia Costas un exemplo. Temos en Paula Carballeira outro exemplo que a maiores afonda no que comentaba Ramón Caride desa tradición oral, desa oralidade para construir todas esas historias de medo que xiran tamén ao redor da concepción de que hai despois da morte, que pasa se volvemos á morte, que tamén é un tema que aquí usamos moito. Logo teño a sensación de que nos últimos anos tamén están aparecendo como certos temas que poden preocupar ou preocupar a unha parte, como poden ser os temas medioambientais. Por exemplo, Susana Arins ten un libro que se chama Superúlex, que precisamente combina esa preocupación medioambiental co imaginario galego. Hasta aí vou ler porque senón é moi destripable. María Reimóndez con Cobiza tamén fala do tema do medio ambiente, ademais de temas sociais. Iria Misa co libro, agora vou quedar fatal porque non vai salir o libro, A cidade do átomo. Tamén trata ese tema mesturando o que é o medio ambiente co que é a morte, co que son... Bueno, e non vou dicir máis porque se vou volver a soltar outro spoiler. E eu creo que sí que hai temas, comentábamos antes de entrar na charla con Chilleu, que, por exemplo, Cris Pavón ten un libro maravilloso de ciencia ficción que se chama Limiar de conciencia, no que se fai precisamente unha reflexión sobre a lingua. A través de inteligencias artificiais, a través da informática, reflexiónase sobre que é a lingua, porque é importante a lingua tanto que usamos habitualmente como a propia, como todo que é o contexto da comunicación. Eu creo que por aí temos unha literatura bastante enriquecedora. E de todas formas, eu creo que así por lecturas a nivel xa España, eu creo que sí que hai últimamente, e a mí é unha cousa que me fascina moito, un volver á terra de cada autora, de cada autor. E a través precisamente desas características tan diversas e tan enriquecedoras que temos aquí, lévannos a través da fantasía ou da ciencia ficción ou do terror a situacións moi concretas desa zona, pero que mesmo sempre son universais. Así que eu creo que sí que hai bastante heteroxeneidade nese sentido temático. Hai esperanzas. Sempre hai esperanza. Non, pero digo, a ver, o principal problema que teña as literaturas en xeral de xénero fantástico de calquera nacionalidade é que o modelo anglosaxón sempre está aí como moi presente, demasiado presente, non? Que este non pasa nada, pero
Sí, non sei. Pero bueno, o interesante Bueno, é tirar con agora hai cousas como... propias. Sí, sí. Eu creo que agora habería unha oportunidade co audiovisual, pero claro, tamén nos arriscamos que hai un momento bo para adaptacións ao audiovisual de literatura fantástica, pero claro, imos a unha situación tamén de oligopolio que Pero bueno, mira... con mellor o modelo, non sei se moitos autores A ver, en Netflix... destes que citastes, que desde logo tiñan cousas moi Netflix están interesantes. triunfando historias nórdicas, de fantasía, coreanas, por exemplo, moitísimo. É cousa máis bueno, non proposta Sí. anglosaxón, que é unha historia que o que a causa é todo de contarse unha historia coreana, non hai, están as series de coreanas triunfan. Temos que ir ali a aprender como fan. Non, pero que é verdade, o sea, bueno, No, sí, as de zombies, por exemplo, quedaron eles, apropiáronse eles do asunto, os que mellor rodan historias de zombies son, hoxe por hoxe, son os coreanos. Bueno, os dos que mellor, claro, é que hai esta que está moi boa, entón, xa o sei, pero bueno, poñamos así unha media. Bueno, pois, sigo cos preguntas, estás contestando moi ben. Bueno, hai xa entrando tamén de novo nas peculiaridades de cada un, dos propios currículos que tedes cada un, todos tedes premios ou sodes finalistas de premios, bueno, hai que darche un. Moitas veces, pero bueno, quero decir, se vos fixades, tedes eso. Son as obras moitas, pois, Soños eléctricos é un caso aí paradigmático, que é unha obra de ciencia ficción que consigue un premio nun concurso de literatura xeral, pero isto é entrecomilladísimo, pero crede que como vedes o panorama editorial, non nese sentido aquí en Galicia, porque claro, é que hai esta obra, pero logo miras e moitas tiveron premio, non? Como pensades que este tipo de literatura non choredes se está moi triste? Bueno, Andrea sabe de Urco tamén, non? Que estás publicado aí. Non moito. Bueno, pois empeza ti, Andrea. Entonces hai un... Ver un pouco que, bueno, eu non son moito de chorar, non me gusta moito, prefiro reivindicar espacios antes que choralos ou loitar polos espacios antes que choralos, e eu creo que aquí temos un par de exemplos de que a literatura fantástica non está morta, e a literatura fantástica galega non está morta, e a literatura fantástica en galego ten moito percorrido. Temos aquí dos exemplos moi válidos. O que pasa que sí que é verdad que a produción de literatura fantástica, desde a miña perspectiva, está dispersa, é difícil entrar. Pero sí que é certo que unha vez que vas entrando e que vas tendo un pouco o teu espacio, está. Pero como todo, hai que buscalo. E aínda que nos premios sí que é certo que non soen ganar libros de literatura fantástica, sí que é verdad que soe tenderse máis a novela negra, a novela histórica, pero a nivel lector sí que está. E ao final os premios non os son todos, non o digo porque non ganara ningún, vale? Pero eu creo que sí que hai esperanza, o que pasa é que a veces hai como un pouco de prexuízo hacia este xénero, pero cando lle abres a xente ou entre comillas a obrigas, porque eu nos clubs de lectura que coordinaba sempre tiña por norma meter algún libro de fantasía, terror, ciencia ficción e meter algún libro de literatura infantil ou juvenil, que son, ao final, son xéneros apartados, etiquetas, caixóis, como que irades chamalos, que sempre teñen como certo prexuízo. E unha vez que están dentro, rómpese esa barreira, pero hai que romper ese prexuízo de literatura menor. Todas as editoriais, bueno, mellor decir todas é un pouco exagerado, pero case todas as editoriais que hai aquí en Galicia actualmente teñen literatura fantástica, ou de terror, ou de ciencia ficción, todas, co cual tan inexistente non é, pasa que é moi minoritaria. E volvemos ao de antes, hai que facer un pouco esa búsqueda de descubrir autores e autoras. É que é moi difícil de escribir e a xente non se atreve.
Pode ser, que hai un pouco de miedito. Mais ben, a mí gusta me velo por aí. É publicala tamén. En parte escribe. Bueno, eu creo que dos premios, o sea, hai grandes libros, por exemplo, quero decir grandes porque sean moi extensos, o sea, que non é ningún meu, non? Por meu ningún pasa de 300 páginas, pero en algunha ocasión algún premio Xerais tuvo 500 páginas ou 600. Entón, tuvo unhas críticas fabulosas, non? Non chegaron a venderse 100 exemplares, porque a xente, a pesar de toda a fama do libro e toda a fama do autor, que era un autor daquela estaba no auténtico cumio, ese non se fala moito del, pero non era moi complicado de ler, non? Entón creo que o libro sigue sendo o mesmo, o único que che dá un premio pois é unha visibilidade instantánea, o sea, a xente que non se vai a chegar ao libro, chegas ao libro, e leo, empeza a lelo, intenta lelo ou tal. E logo a partir de aí estaba o lector solo co libro, se o libro non responde ou non coincide coas expectativas de moitos lectores, pois non se volve a falar de. O sea, o premio está ben, porque tú eches a difusión, cobráchelo e tal. A veces non chegas nin a cobralo, por outro. Pero tampouco teñen ese valor de darlle visibilidade ao libro, eu creo, non? Eu xe creo que os premios que sí que non se mira moito que sean de un xénero ou do outro, non? O sea, mire, pero... Es que nada, a pregunta iba por como crees que a editorial colle o libro, non? Realmente espera polo premio, que se xa un libro con premio, ou pensades que arrisca, ou... Bueno, supoño que cada editora é un pouco diferente, non? Pero, desde logo, se ten un premio, normalmente a editora colle, independientemente do xénero. Pero, bueno, vos conto unha tontería. Non, conta agora, claro. Vale. O premio Risco que falaches antes, o premio Risco actual, que é o premio, creo que é o premio Risco neste momento, é de literatura fantástica ou de literatura en xeral? Non, é literatura fantástica. Volveu de que estivo volveu. uns tempos sen sair, logo volveu sair, pero o ano pasado, por exemplo... Pois, volveu quedar deserto, sí. Bueno, por non sabía, entón a historia repítese, non? É que eu no 2003 gañei o Risco, daquela era de literatura fantástica. E despois estuve un par de anos no xurado nos que quedou deserto. Nos 2 anos había unha novela moi boa, era unha novela erótica, non? Pero era sumamente fantástica, porque era inverosímil que o protagonista tuvera tanto éxito amoroso, non? Era como as memorias de Casanova, ella en galego. Ese era un xénero que estaba moi falto a literatura galega, esa hai 20 anos desto, non? Se mellorou un pouco. Entón, eu estaba claramente a favor de que se publicase a novela, se lle dese o premio, non? Pero non, dixeron, non, que isto non é fantástico, isto é realista, ainda que sea, bueno, como dixamos antes, non deixaba ser unha fantasía, pero creo que a veces, ou sea, claro, ter estas etiquetas, despois este premio pasou a ser de literatura en xeral, e agora volveu outra vez a ser de fantástica, non? Eu creo que non ten moito sentido que existen premios de fantástica, así de un xénero determinado, non? É a miña opinión. Non sei. Eu creo que na literatura galega actual hai unha tendencia nas editoriais de os libros de literatura fantástica etiquetalos como literatura xuvenil. Eu teño libros en coleccións xuvenís que houbo xente que os leu e preguntoume por que estaban en coleccións xuvenís. Claro, ti tamén, non, Andrea? Claro, existe esa tendencia, claro. Isto é unha rareza. Isto é unha cousa extraordinaria que pasou unha vez e non sei se volverá suceder. Claro, isto é un fito e un logro para a literatura de ficción en galego, pero eu como Eiva gustaríame sinalar iso. Tamén supoño que está asociado a un intento de, a través dunha etiqueta, metelo a través da canle dos centros de secundaria, canalizalo por aí. E logo, con respecto de se a fantasía, claro, é literatura de xénero, ten mercado, pero como non vai ter mercado co éxito de Juego de Tronos, El Hobbit, El Señor de los Anillos, etcétera, etcétera, xa no momento con Philip Pullman, Neil Gaiman, como non vai ter éxito? Claro que ten éxito, o que pasa que nos faltan estrategias e darlle a categoría e a entidade que ten a literatura de fantasía e de ciencia ficción. Tampouco creo que se faga peor literatura de fantasía
ciencia ficción en Galicia que a que se fai fora de Galicia. E logo de anécdotas e singularidades, pois podíamos logo ter unha sección de anécdotas e contar. Pero esas son así as miñas observacións xerais de como está o panorama. Sí, está moi ben iso que le dice, porque sí que me permite entrar no seguinte tema, que é o tema da literatura infantil e xuvenil, que parece como a reserva, non? A cuña da... Claro. A reserva destes xéneros aquí na literatura en galego. Como vedes de receptivos ao público xuvenil frente a adulto? Aquí sí que vos pido a vosa experiencia, que vexo que tedes experiencia todos co rapaces e rapazas. Entonces, a Ledicia, pois, veña, tocouche. O público infantil e xuvenil é o público máis honesto, eu creo. E tamén máis preparado para experimentar. Porque non teñen aínda prexuizos, teñen ganas de ler cousas distintas, están aínda definindo os seus propios gustos, non teñen as cousas aínda claras, entón están abertos a sorpresa. Co público adulto xa é distinto, porque aí sí que entran en xogo os prexuizos. Hai moita xente que di, non, yo non leo literatura de fantasía, ou non, yo non leo libros infantiles e juveniles, ou non, yo non leo isto, non? E hai unha negativa rotunda. Co público infantil iso non existe, por supostísimo. Co xuvenil xa percibes un cambio, pero ainda así, sí que é un público aberto a ler novelas de fantasía, pero absolutamente. Eu esa valoración sí que a fago en 100% en positivo. Todas as miñas experiencias, ou case todas as miñas experiencias co público infantil e xuvenil con respecto a literatura de fantasía son moi positivas. Sí, eu coincido todo o que di Ledicia, non? Realmente o público infantil e juvenil, o infantil sobre todo, pois busca ten un elemento de goce, a disfrute, a mergullarse a fondo na historia, a meterse nos personaxes de tal maneira que vive o libro, non? Vive o libro hasta uns extremos que non... É típico chegar a un colexio calquera que te... Por que nesta ilustración este bicho que aparece por aquí nesta esquina, tal, non sei que, e non falar del no texto, o sea, cousas que un mismo se lle pasan totalmente desapercibidas ao ver a ilustración, non? Isto é común, entón é moi gratificante para os autores, non? Realmente a experiencia está... digamos, comunicarte directamente a través do libro, non é esta distancia que pode haber aquí, non? Están aí, por un lado, os lectores, por outro lado, os autores, non hai... Pois, eles poñense ao mesmo nivel que ti que fixeche o libro, non? Eles fixeron a súa particular lectura e é moi viva, non? Entón é moi maravilloso iso, non teñen, evidentemente, ningún tipo de prexuízo, como decía Ledicia, iba a insistir neso, pero, bueno, ele explicou non moi ben, non? Nin filtro. Eu recordo bueno, isto é unha anécdota de 60 segundos. Chegar a un cole para falar de Escarlatina, que é un libro onde o 95% dos personaxes están mortos, e chegar ali que un neno me dixera, pero ti estás viva. E digo, sí. E contesta todo cheo, es que como escribes libros de muertos y controlas tanto del inframundo, aquí en el cole todos pensamos que habías palmado. E eu, pero como que palmara? Sí, e digo eu, intentando razonar, pero vamos a ver, vos sabíades que hoxe eu viña aquí ao cole? Sí, e dixen eu, entón se estivese morta, como facían as túas profes para traerme aquí? E dixo todo convencido, con la ouija. Entón, a partir de aí, pois todo é posible, non hai filtro. Non hai filtro e ao mesmo tempo é o lectorado máis crítico e máis exixente que hai. Por iso vos comentaba antes que ás veces hai moito prexuízo alrededor da literatura infanto-xuvenil e eu creo que escribir literatura infanto-xuvenil non é nada fácil porque non pasan unha. Fíjanse un pouco que decía Ramón Caride antes en detalles que a nos se nos pasan totalmente desapercibidos, que son detalles que, bueno, poñemos, non sabemos un pouco por qué, e ao final temos que acabar facendo como unha especie de autoanálise tal cual, en plan, por que puxen iso nesa páxina, non o sei, tens que darlles unha resposta, porque están esperando esa resposta. Despois, en canto a literatura xuvenil,
Aí é un público distinto porque, claro, unha etapa totalmente distinta. Moitas veces, aínda que a etiqueta de xuvenil favorece para que os centros collan os libros, ás veces non favorece para que a propia rapazada colla ese libro porque eles non len literatura para adolescentes. Pero é curioso porque lles interesan un montón os temas de fantasía, de ciencia ficción, de terror, aínda que non o digan, sempre acaban saindo nos obradoiros, escrita, cando falamos de que temas poden tratar, sobre que temas lles apetece falar, facemos unha listaxe entre toda a aula, cada persoa fai a súa achega, e eu empezo a dicirlles, mirade, isto é distopía, isto é ciencia ficción, isto é terror. Aquí podedes facer novela negra, se mezclades isto con isto, e ao final, mesturados entre as preocupacións que teñen polo momento, cada idade ten as súas preocupacións vitais, están todos estes xéneros. Eu insisto, eu creo que ás veces casi son prexuizos herdados un pouco, cambiando un pouco de tercio completamente, como pasa coa poesía e co público xuvenil e infantil, que parece como lle vas ler poesía ás crianzas e a rapazada, ás veces coas lecturas pasa un pouco igual. Como lle vas poñer certos libros a rapazada. É máis un prexuizo adulto que un prexuizo infantil ou adolescente. Bueno, sí, o que comentábamos, non? Da literatura xuvenil. Hai aquí, ademais, en galego, o que comentaba Ledicia, non sei se estaredes de acordo, que se está metendo, porque, por exemplo, Fahrenheit 451, cando traduciron o galego, foi nunha edición xuvenil. Sí, Así, está fora de xogo, creo, sí. Fora de xogo, sí. Así, todos os Señor dos Anéis, penso que tamén estiveran. Quero dicir, non é unha peculiaridade seica daqui de Galicia que non se ve tanto noutras literaturas, penso eu, non sei que opinades vos. Home, que o mercado do libro galego probablemente teña un peso máis específico en sí no libro galego, na novela que se publica en galego, teña unha proporción maior en cuanto a comercialización que ao mellor noutras literaturas, o que se me ocorre, non? É dicir que Señor dos Anéis, pois, en castellano, pois, pode interesar a unha proporción de xente, pero en galego, ou ben, se non vai no juvenil, pois será moitas veces a xente que traballa no mundo do ensino. Este é o análisis que fan as editoriais, eu non creo que sea realmente así, non? Porque eu creo que había que comentar o caso de Urco, me parece, porque foi unha editora que non sei moi ben, porque estaba nun momento, creo que bon, no sentido que estaba reunindo en galego, estaba reunindo clásicos como Lovecraft, traducidos ao galego directamente, despois collía outras cousas que triunfaran como Manuel Oureiro, tamén en galego, que se triunfaran en castellano, ya había creación propia en galego, ya había revista Contos Extraños, creo que foi confío que sea un impasse que volva a revitalizarse, pero desde logo foi unha pena, porque estaba facendo unha laboura moi interesante. Tanto a nivel teórico, por exemplo, o libro de A Zanella Insólita de Jorge Emilio Bóveda, que foi a primeira historia da ciencia ficción universal feita en galego, e había moitísimo material aí, non? Para que vexo estas editoras, todas que están aquí expostas, pois, é unha editora moi digna dentro do galego, especializada en fantástico e ciencia ficción. E creo que non lleva mal, así a todo, pero non sei que problema real houve, aparte que houve certos problemas personais entre os que a levaban. E creo que todavía ten moito camiño para andar. Eu sería reiterar un pouco o que xa dixen, máis ou menos, creo que o respecto disto expusen xusto xa o que pensaba. Tampouco.
vamos ir terminando xa, non? Como vedes o futuro do fantástico en galego? Esta é a pregunta aí de... Tedes que poñervos en plan medio, en plan hai bruxas aí de... É imposible sabelo. Oxalá moi ben. Eu creo que tamén vai depender do número de autores e autoras que nos atrevamos a abordar ese xénero. Desde logo, merece unha oportunidade. Ademais, non sei se pensades como a min. Eu creo que ás veces se produce unha especie de efecto contaxio, non? Cando hai unha cousa que funciona, como que o foco ponse aí. E entón como que se abren as oportunidades para o resto. Non digo só na fantasía, digo todo o que funciona no sistema, todo o que ten que ver co sistema literario. Por exemplo, vou poñer o exemplo da poesía en Galicia, non? O foco do Estado español en gran medida está posto en Galicia, non? Están cos ollos... Hoxe acaba de levar Ismael Ramos o Premio Nacional de Poesía Nova. Iso creo que é extrapolable ao resto. Entón confío en que, non sei se me estou explicando ben, en que suceda tamén coa fantasía, que sigamos escribindo e publicando e vendendo moitísimos libros para que a cousa, pois, haxa no futuro. Dixo ao principio Ramón que non contábamos con facernos millonarios. Xa veremos. Xa veremos. Bueno, se me permitides, vou contar aquí as batallitas do avó, porque xa me toca, non? Pois eu estou debe ser a segunda Espacón que estou. A outra debe ser no 1992, o sea, hai 30 anos. Mira se choveu. Foi en Santiago de Compostela. Daquela estábamos tamén así nunha mesa, había dous autores galegos. Un era Manuel Seixas, algo máis novo que a min, pero non moito. E eu. Entón, choramos moito así e tal. Bueno, haberá dentro de 20 anos ciencia ficción en galego, haberá fantasía en galego, non sei que, seguiremos escribindo en galego, non? Existirá o galego dentro de 30 anos e tal. Bueno, se teño aquí 3 mulleres, quere decir que o panorama mellorou moito, daquela non había ninguna na mesa, 3 mulleres novas moi capaz, que están facendo moi boa literatura as 3 de fantasía, non só de fantasía, senón de todos os géneros, o sea que non debemos poñernos pesimistas. Se fora a situación tan mala, pois sería un luxo que non podíamos permitirnos, pero a situación tampouco é tan mala como queremos ver. Bueno, como vos comentaba antes, non me gusta tender o pesimismo. E un pouco tamén enlazando co que decía Ledicia Costas, eu creo que entrar como meter a patiña e ver que se pode facer. Unha vez que abres a porta queda aberta. E aí están as oportunidades para loitar polas obras que escribe cada unha. Eu creo que o xénero fantástico e o xénero, todas as ramas que engloba, ciencia ficción, terror, distopía, creo que sí que está empezando ou retomándose, porque non creo que nunca se deixara de escribir fantasía aquí en Galicia, pero con bastante, non sei se decir forza, pero sí con impulso suficiente para manterse, porque, bueno, aí sigue, comentaba antes Ramón Caride, Urco sigue, aínda que estexa un pouco así en stand-by. Acaba de sair tamén unha editorial nova que creo que se vai especializar en fantasía e tamén fantástica, e insisto, ao final, en prácticamente todas ou casi todas, ou na maioría das editoriais galegas, hai literatura fantástica. Simplemente hai que apostar por ela. E para apostar por ela hai que escribila e hai que lela e hai que recomendala. E romper un pouco esa barreira dos medos ou dos prexuizos, porque ora vou soltar eu a batallita, porque me toca a mí soltala. É moi nova. Nos clubs de lectura, cando poño un libro de literatura fantástica ou de terror, ciencia ficción, distopías, bueno, que sempre poño algo, a xente dime, pero neste libro falase deste tema social.
E eu, claro, ríome e digolles, sí. Pero neste tema falase deste libro falase deste tema medioambiental. E eu sorrío e digo, Ao final é ese medo que para eso están as historias de terror, para ter medo, pero eu creo que ao final é romper esa barreira. Pero eu creo que estamos no camiño. Hai que seguir traballando e xa está. Moi ben. Bueno, pois non sei, temos... Canto tempo? 5 minutos? Pois, ou temos dúas opcións, hacer unhas preguntiñas rápidas, se alguén ten, ou se non pregunto eu unha última pregunta, xa. Aí, teñen unha preguntiña. Interesante. Hola, graciñas. Hola. Eu quería preguntar un pouco do que falabades antes de que o público infantil e juvenil non ten tanto prexuizo de cara a ler a ler de todo en xeral. Pero claro, ese público infantil e juvenil, quero dicir, son persoas que logo siguen lendo. Que é o que falla, o que pode fallar para que logo sí que recollan esos presuizos e deixen de ler determinados autores? Sobre todo, por exemplo, eu penso que tamén, xa non só polo xénero, senón tamén que o público juvenil non ten problema en ler libros escritos en galego ou libros escritos por autores de aquí, pero que logo sí que cando crecen máis sí que xa lles dá un pouco máis como de reparo e que tenden máis a ler libros traducidos ou libros, sobre todo libros de escritores anglosaxóns. Entón, que é o que falla aí e cal é o que fai que ese público non continúe despois con estas cousas? Porque eu, por exemplo, que nací nos 90, eu penso que unha labor moi importante que se fixo aquí, dende os colexios e dende os institutos, foi recomendar segundo que autores e introducirlos no programa. Penso en Agustín Fernández Paz, por exemplo, que fixo moitísimo polo fantástico en galego. Que é ese punto que fai que despois non unha parte dese público non continúe con esa tendencia? É que confío en que estamos rompendo esa tendencia. Toma. Eu creo que estamos rompendo esa tendencia. Teño esa esperanza en que iso estea sucedendo. Adoita dicirse que a xente nova non lé, e que os adolescentes non len. É mentira. O sea, eu sempre que vou a un instituto, o sea, todos os días da miña vida prácticamente, porque non vivo nos institutos, pero case, saio de ali con recomendacións de libros que non coñezo. E moitas veces eu pregunto, e as persoas adultas len? Entón, eu creo que se ti les cando es unha persoa moza, adolescente, imos poñer o termo adolescente, aínda que haxa aí unha serie de anos en que abandonas a lectura, logo vas volver. Se fixo un bo traballo previo e ti na escola descubriches que había autoras e autores de literatura infantil que para ti foron fascinantes, que houve libros que marcaron a túa infancia, logo tamén se sucede iso cando es unha persoa adolescente, creo que cando malia ese parón que é certo que existe, logo regresas. Eu mesma deixei de ler eu era unha nena superlectora, logo unha adolescente superlectora, e logo vai un transo de unha serie de anos onde prácticamente non lía, porque prefería facer outras cousas. E logo, por suposto, que regresei aos libros. Entón, eu teño a sensación de que, igual estou equivocada, tampouco teño aquí a posesión da verdade, ni moitísimo menos, pero teño a sensación de que existe algo de mito con respecto a iso de é que logo cando son persoas adultas xa ninguén ou moi poucas persoas volven á literatura galega. Eu teño esperanza de que eso estea cambiando, sobre todo porque temos unhas mediadoras extraordinarias, bibliotecarias, o profesorado, e, de feito, a rede de bibliotecas escolares de Galicia, eu atrevo-me a dicir que é unha das que mellor funcionan de todo o Estado español. Entón, eu creo que ese traballo que se leva facendo unha chea de anos, eu empecé a facer visitas no ano así de maneira moi intensa, no ano
2014, pero seguro que Ramón nos pode falar dos anos anteriores. Ao mellor hai, digamos, 15 anos con traballo, bueno, que houve unha mellora importante. Entón, eu estou convencida de que as xiñas se van recoller os froitos. Sabedes que me gusta deixar aquí a nota a min de esperanza e a visión positiva. Ramón, por alusións. No, parece que non hai máis tempo. Sí, eu creo que le dicía... Antes, desde logo, era unha cuestión moi persoal. O sea, había bibliotecarios que animaban moito a lectura e bibliotecarios de outros que non. Agora, desde logo, tamén empezan a haber bibliotecarios formados. Desde logo, hai moita máis formación nos mediadores, non? E, bueno, sempre nos quedan os jubilados, entre os que me incluo, non? Porque creo que Andrea, que leva algún clube, ou levou algún clube feminista, que hai moitos xubilados e xubiladas que non puderon ler en toda a vida laboral, pero agora a vida é moi larga e quedan-nos moitos anos de ler cando nos jubilamos. Hai que ter eso en conta tamén. Bueno, así moi rapidamente, eu concordo ca visión de Ledicia e tamén concordo ca visión de Ramón Caride no que é a lectura das distintas xeracións. E creo que sí que é verdade que hai un lectorado moi fiel que se lle gusta un autor ou unha autora vai seguir, non diría hasta la muerte, pero casi. Van pasar os anos e vese moito nas redes sociais, en Instagram, con moita xente xente adolescente que está recomendando lecturas e que recomenda as mesmas autoras ou os mesmos autores que leva recomendando varios anos. E despois son etapas nas que che apetece ler máis, etapas nas que che apetece ler menos, pero eu creo que sí que se che gustou algunha vez, acabas volvendo. O que pasa é que a veces non hai tempo para todo. Bueno, xa acabaríamos, non? Bueno, pues nada, despedirnos, darvos as gracias pola vosa presencia, gracias aos relatores que fixeron estupendamente. E, bueno, e gracias a mí mesmo que non entrei en pánico ni nada de tanto talento rodeándome. Moitas grazas. Hasta logo. Non bebeche nada. Moi ben. Pero non pasa nada. Te pasé. Eu son